En Ourense, el Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade cuenta con 19 concellos adheridos, además de la Diputación Provincial. Cada semestre se organizan 7 reuniones en las 7 áreas geográficas de Galicia y esta mañana el encuentro tenía lugar en Ourense. Este encontro físico, digamos, cos concellos e cos técnicos dos concellos consiste, nunha banda en explicarlle o desenvolvemento dos proxectos de cooperación no sur, digamos, en que fase se atopan, como está a situación xeral, e logo doutra banda, que igual que se estrutura o traballo do Fondo Galego, é unha banda e área de proxectos e doutra de sensibilización social. Na área de sensibilización social, pois, o que se fai é, digamos, xerar actividades nos concellos socios pois, para sensibilizar sobre a situación dos países do sur. Entre las iniciativas que desarrolla el fondo está la gira de cuentacuentos a Tropa de Trapo, 4 exposiciones itinerantes o el programa Vacaciones con Traballo. El concello de Ourense es uno de los municipios implicados. Desde o concello hai unha partida de 10.000 euros que se lle dá ao Fondo de Cooperación e ese fondo pois organiza as medidas que, dispón dese diñeiro para as medidas de proxectos internacionais que mellor poden ser levados. Desde o Concello non entramos no deseño nin para que vai destinado ese diñeiro, pero é o que se cede a este Fondo Galego de Cooperación.